Bueno, pois son Xene Barro, son profesor aquí na Universidade de Santiago e dirixo un centro de investigación en inteligencia artificial. Si de algo sei é deso, Por tanto, non teñades moitas expectativas respecto á educación, porque a miña formación e experiencia en educación é práctica, por impartila, pero eu non investigo na IA aplicada á educación, nin investigo en educación en xeral, nin en tecnoloxías aplicadas á educación. Pero, bueno, sempre foi, lóxicamente, un tema que me interesou moi particularmente e que me preocupa tamén. Entón, se o que vos digo pode ser algo de utilidade para vos, como mínimo, porque é o que busco para reflexionar colectivamente, pois ese é o obxectivo que teño, non? Bueno, vou a contar un pouco... Bueno, primeiro, sí, utilicei a xenerativa para algunhas imaxes. Estuve facendo memoria, creo que para nada máis, que tampouco pasaba nada. Quer dicir que cada vez será máis frecuente, e eu algunha vez o fixen, pero non aquí, pois buscar inspiración, que faga un guión, que che dé exemplos para poder ilustrar mellor o que queres comentar, sobre todo se son cuestións complexas e as tes que transmitir a un público que o mellor non está familiarizado, etcétera, etcétera, etcétera. É unha ferramenta fantástica, hai que saber usala e temos que preocuparnos de integrala este tipo de tecnoloxías na nosa actividade docente e facer que os alumnos efectivamente a integren usando adecuadamente. Algo comentarei desto. Bueno, dirixo Citios, está no Campus Vida, que é o campus que está ao sur da cidade. E, por certo, este nome o puxemos cando o sometimos con éxito a ser campus de excelencia internacional, naquel programa que houbera a finais da primeira década deste século. E, como somos tan creativos os académicos, pois aquel pasou a chamarse Campus Vida, entón decían os de aquí que este era Campus Morte, non Campus Norte, porque decían que era o campus abandoado da cidade ou da universidade na cidade de Santiago. A verdade é que somos ocurrentes. Bueno, sodes todas e todos benvidos se queredes. Aí investigamos en inteligencia artificial en diversas robótica, tecnoloxías lingüísticas, aprendizaxe automático, bla, bla, bla. Quero falarvos desto, se me dá tempo, que, por certo, canto tempo teño? Media hora? Decídemo, porque eu estou para máis. Vale. Bueno, tratarei de que quede tempo, en todo caso, para as preguntas. Se alguén quere facer algún comentario, algunha pregunta durante, non teño ningún problema, podedes facer, a mí non me importa. Bueno, do que vos quero falar é algo superficialmente, pero un pouco para situarnos sobre a orixe e o día de hoxe da inteligencia artificial, comentarvos que non é nin tan intelixente nin tan artificial, como normalmente se di. O de intelixente o vou a comentar con un pouco de detalle. O de artificial, o que quero dicir é que a maior parte das solucións, aplicacións, servizos, produtos que se van desenvolvendo requiren de unha intervención humana enorme, enorme. Incluso cando falamos de aprendizaxe automática e, por tanto, desenvolver solucións a partir de datos, de modo que esas matemáticas que aprenden son capaces de extraer deses datos, fundamentalmente patróns, correlacións, etc., o traballo aí humano é inmenso. Eu digo sempre aos meus estudantes. Todavía, co tempo se irá automatizando incluso máis e máis fases do que podría ser un deseño baseado na aprendizaxe automática, pero a día de hoxe hai unha intervención humana que depende do coñecemento humano, da experiencia humana, do saber humano e que é indispensable para que despois os resultados sexan útiles. Bueno, me fan unha pregunta que nos gustaría que aprendesen os nosos alumnos. Non falo de contidos, non falo de materias específicas, falo de, fundamentalmente, aptitudes e actitudes, comentarei vos isto, que deberíamos, por tanto, ensinarlles para que aprendan o que creemos que deberían de aprender. Temos que pensar que temos que educar para un mundo de persoas e máquinas, porque cada vez é máis compartido,
todavía está baixo o noso control, por suposto, absolutamente por outra parte, pero cada vez é un mundo onde convivimos máis coas máquinas, dependemos máis delas, ou nos relacionamos máis con elas, ou traballamos máis con máquinas. E cando falo de máquinas, falo de computadoras, pero falo de robots, dispositivos, coches, etc. Un mundo de persoas e máquinas, e debemos de educar con persoas e máquinas. E o pecharei co que me parece que é unha das cuestións ás que lle temos que prestar máis atención e non se lle presta, prácticamente ninguna, que é o perigo, o risco de delegar a linguaxe, a natural, a nosa, nas máquinas. Bueno, a IA naceu para o mundo no 1956, realmente naceu antes, pero para o mundo, digamos, se deu a coñecer, ademais con ese nome, no 56. A mí me parece unha historia fantástica. Poucas veces, ou probablemente en ningún caso, un ámbito científico tecnolóxico nace, ou se abre ao mundo, ou se dá a coñecer, a partir de algo que casi é poético. É dicir, partían, os que se reuniron durante ese verano, partiron e crearon así este novo campo do saber e do empeño científico, partindo dunha conxectura que sigue sendo unha conxectura, e é que calquer aspecto, calquer detalle da memoria, da intelixencia, da aprendizaxe dos seres vivos, pero particularmente, que é a que máis nos interesa, dos seres humanos, é susceptible de ser simulada con suficientemente detalle, en principio con todo o detalle requerido a nivel computacional. Por suposto, isto hoxe non é posible, aínda que hipotéticamente fora non temos, digamos, o desenvolvemento tecnolóxico que o permitiría, nin o coñecemento necesario. Eran conscientes quenes partían desa conxectura, ou así a formularon, que o problema máis importante para poder abordar este reto, este enorme reto, é como desenvolver o software para que as máquinas, en definitiva, simulen os detalles requeridos do que poderíamos denominar intelixencia humana. Non era o problema, o era e o sigue sendo, pero xa entendían que iso era un proceso evolutivo e que en principio iría tendo solucións progresivas, conseguir máquinas ca potencia de cálculo suficiente para poder atender os requerimentos que pudera haber. Bueno, a día de hoxe nos sorprende, incluso os que investigamos en inteligencia artificial, os avances. Algúns son realmente sorprendentes. ChatGPT pode ser o paradigma da sorpresa que levamos nos últimos anos, aínda sabendo que se estaba traballando, e aínda traballando nós, en un ámbito... Isto que sona é o meu reloxo, porque apaguei o móvil, pero o reloxo... Bueno, disculpade, aburriránse. Decía que incluso para os que traballamos en tecnoloxías lingüísticas e sabendo que se estaba traballando, por suposto, en modelos de linguaxe a gran escala, non imaginábamos que tan pronto, como a finais de 2022, pois puderamos ter unha ferramenta como ChatGPT. E desde entonces avanzaron moito tamén. Pero, bueno, sexamos realistas, porque hai moita xente que parece que xa se cree ou nos quere facer creer que vivimos digamos, nun risco de ser sometidos a intelixencia artificial por vontade propia da intelixencia artificial, ou que vivimos xa na intelixencia artificial que se chama xeral, ou próximo a esa intelixencia, que sería unha intelixencia equivalente a do ser humano, pero non nunha parcela ou para un problema concreto, que iso, por suposto, xa ocurre, senón de modo xeralizado. Eu creo que a mellor forma de entender onde estamos é precisamente analizar o experimento máis longo, máis intenso, que se fixo na aplicación da intelixencia artificial a un problema real e complexo, que é o xadrez. De acordo? O xogo do xadrez, xogar o xadrez, en xeral, resolver os problemas de xogos de mesa, vamos a decir así, sobre todo os máis complexos, foi sempre un reto desde a mesma orixe da intelixencia artificial. Por qué? Porque son problemas suficientemente fáciles de definir, de acotar en canto a regras do xogo, ou, en definitiva, o que caracteriza o problema e a súa resolución,
pero ao mesmo tempo dunha enorme complexidade, desde logo, para unha resolución humana, menos para as máquinas, e iso se está demostrando, non? De feito, fixadevos, esta é a evolución da puntuación, úsase un sistema de puntuación que se chama ELO para puntuar aos xogadores de xadrez e tamén ás máquinas que xogan ao xadrez. Non é exclusivo do xadrez, o sistema de puntuación normalmente se aplica a problemas de suma cero, pero no xadrez é moi común, a ELO, a puntuación ELO. Ben, pois desde máis ou menos o 2000... Bueno, por dar unha referencia precisa, no 2005, hai 20 anos, foi a última vez que unha computadora perdeu cun humano, cando falamos de computadoras que están na vanguarda, digamos, do desenvolvemento no xogo do xadrez. Sabedes que hoxe é, de feito, un mercado bastante interesante, porque moita xente compra este tipo de software, compite con el, se vai estendendo e ten un beneficio tamén para incentivar no xogo. É dicir, moita xente pensaba que no momento en que a máquina superase ao ser humano, xa ninguén tería a mellor o menor interés por xogar ao xadrez, e non é certo, non? Por fortuna. Bueno, a puntuación ELO das máquinas supera enormemente xa ao que ten a puntuación máxima, que Magnus Carlsen, que ten 2.882 puntos. Hai uns días, como evento satélite da Conferencia Europea de Inteligencia Artificial, que organizamos nós aquí en Santiago, e que realmente unha das conferencias máis grandes, máis importantes científicas da IA no mundo, eu decía, e é certo, que durante esa semana Santiago de Compostela foi unha das capitales do mundo da inteligencia artificial. Aquí houve máis de unhas 1.500 persoas que son parte da elite da investigación e inteligencia artificial. Bueno, pois o evento satélite era o Campeonato Mundial de Xadrez por Computadora. Aí compite software con software, non compiten humanos. Pero obviamente compiten humanos porque son os que desenvolveron o software, o sea que en última instancia é unha competición entre persoas, non? Tecnoloxía de por medio. Bueno, pois os que compiten aquí non son os software máis desenvolvidos a nivel comercial, sino cousas que de modo por hobby desenvolven normalmente equipos ou programadores informáticos ou empresas pequeniñas que empezan a despuntar nese terreo. Bueno, pois varios dos software que competiron teñen puntuación ELO de 3.800 puntos, fronte aos 2.800 de Carlsen, como vos dixe, non? Bueno, pero non é só o axedrez. Cada vez se unen máis e máis tarefas ou problemas que, resoltos por máquinas, nos superan a nós. Aquí vedes algúns exemplos de como foi a evolución nos últimos anos, espectacular na última década, debido, sobre todo, á potencia de cálculo, a mellores algoritmos de aprendizaxe automático, a ter máis datos e a un investimento fundamentalmente privado brutal, pero enorme. Para darvos unha cifra, Google vai investir, se estima este ano 2024, en IA, aí se incluye todo, pero todo relacionado con IA. Infraestructuras de cómputo, comunicacións, investigadores, etc. Vai investir, se calcula, uns 50.000 millóns de dólares. O orzamento de España, un país de casi 50 millóns de persoas, que inviste cantidades importantes nunha educación pública que boa, estará en torno aos 65.000 millóns de euros. O sea, estamos falando da mesma orde de magnitude. Unha empresa en IA fronte a un país en educación pública. Bueno, cousas nas que as máquinas xa nos superan, entre comiñas, porque os test para medir a competencia da máquina contra a persoa son moi singulares, non? Bueno, hai que collelos con pinzas, pero bueno, é certo que a nivel de recoñecemento da escritura a man, é dicir, recoñecer o que está escrito a man e pasalo a texto digital, nos superan. Recoñecemento de voz nos superan. Recoñecemento de imaxes, é dicir, poder describir os elementos, obxetos, animais, etc., que hai nunha imaxe, nos superan. Comprensión lectora nos superan a media. Bueno,
todavía está moi lonxe de nós en outras cousas, e a iso quero falar. Nos superan en cuestións puntuais e tamén en condicións que podemos considerar máis ou menos idóneas. Por exemplo, recoñecemento de voz, sí, pero cando as condicións de son son casi ideais. Xa me gustaría a min que competiran con nosas máquinas recoñecendo voz, por exemplo, nun pub atestado de xente, con unha música chunda a tope, e, sin embargo, nós somos capaces de metidos nun feixe de persoas, pois poder manter máis ou menos unha conversación razoable ca persoa que temos enfrente, non? Pero, por darvos unha idea do lonxe que están todavía as máquinas das nosas competencias ou capacidades. Unha máquina non ten a capacidade de recoñecemento de patróns que ten unha nena ou un neno aos 2 anos. Que lle podemos decir, pois iso é unha cadeira. E resulta que é unha cadeira con respaldo, e de madeira, e de un color beige. Pero, unha vez que ve unha serie de exemplos, e os recoñece, os identifica, os integra no seu discurso, e, sobre todo, no que recoñece é capaz de usar, pois verá cadeiras tremendamente distintas a esas de outras cores, materiais, sin cadeira, taburetes, sin 4 patas que teñen 3, bueno, e seguirá sendo consciente do que son e do uso que lle poden dar. Incluso verá unha pila de libros e sentará esas veces cando este cansado porque entenderá que, bueno, que pode ser un sustento para o descanso. A comprensión da linguaxe. Unha nena ou un neno de 4 anos é capaz de forma moi fácil incluso de empezar a recoñecer a ironía ou de saber cando comeza unha conversa, cando alguén se mete polo medio da conversa, cando acaba a conversa. A destreza manual aos 6 anos, sobre todo as nenas, moito máis que nós, pero unha nena ou un neno, en principio, aos 6 anos, pode xa atarse con certa facilidade os cordóns dos zapatos. Non é nada fácil, porque además o pode facer non nunha posición concreta, cunhos cordóns concretos, un zapato específico, sino que o pode facer prácticamente en calquera situación con máis ou menos arte. Pois os robots non están aí todavía. Ou as capacidades sociais que unha nena ou un neno teñen aos 8 anos, donde son capaces xa de expresar e recoñecer pois desexos, crenzas, intencións. Cando eu tiña 8 anos e a miña nai sacaba a zapatilla, eu sabía que eso non era que lle doera o pé, era outra cousa. Entonces, volía a escapar rapidamente. Bueno, en fin, estamos, espero que por fortuna, moi lonxe da situación das máquinas. A ver, que pon aí? Alfonso, o meu compañeiro de fatigas, que pon aí? Sí, que pon aí no titular. Que lee. Eres capaz de ler este artigo? Todas e todos seguro, ou a inmensa maioría, non? Estudiástedes para isto? Cantos libros leéstedes para poder identificar estes textos? Donde, evidentemente, o que se fixo foi de unha frase que ten sentido cambiarlle algunhas letras. Vale? Quen entrenou para isto? Alguén? Non. Hai persoas que nunca na súa vida resolveron unha situación deste tipo? Aquí. Alguén? Hai. Ti, que dis que non? E que non é ou que sí? Que xa resolveras algunha. Pero alguén que nunca. E hoxe é a primeira vez e soubo ler. Bueno, non sei se aquí foi así, pero moitas veces, cando pregunto, moita xente me di, pois é a primeira vez. Bueno, este é un exemplo moi básico, moi trivial. Pero é unha forma de demostrar que a nosa intelixencia, as nosas capacidades, a nosa forma de resolver problemas, de enfrentarnos ao mundo, de resolver problemas cos que ás veces nunca nos enfrentáramos e, sin embargo, somos capaces de dar resposta por analoxía con outros problemas que sí somos capaces de resolver, por experiencias pasadas, por coñecemento que temos. Ás veces non sabemos como. E probablemente aquí non sabemos como. Non sabemos como, pero o noso cerebro que fai?
Intenta que todo o que ve lle encaixe no que sabe. Isto é así, e co que lee tamén, ou co que é potencialmente leíble. Entón, aquí, dentro das linguas que manexemos, vamos a intentar buscarlle un significado a eso, que de forma directa non o ten. E entón decimos, como dixo Alfonso, eres capaz de ler este artículo? Claro. Eu, cando usaba isto hai anos, decía, pois mira, as máquinas non poden facer isto, salvo que as adestremos específicamente. Entonces sí, podemos facer un adestramento específico, un deseño específico, nos levará tempo, pero será fantástica resolvendo incluso moito mellor que nós, non? Porque poderá explorar un conxunto de alternativas, combinacións, etc., moi superior. Pero, se non é así, unha máquina, por moi ben que faga labores de comprensión lectora, cando se atope con isto, por exemplo, en castelán ou en galego, isto está en castelán, cando se atope con isto, por moi ben que manexe o castelán, non vai a ter nin idea. Pero iso era antes. Ahora, as ferramentas que son multifuncionais e que xa non son diseñadas para facer unha actividade específica coa linguaxe, por exemplo, traducir entre linguas, sino que están pensadas para manexar con fluidez, solvencia, competencia e multifuncionalidade os textos ou a voz, como é ChatGPT, xa empezan a facer cousas que nos sorprenden. E, de feito, eu lle pasei algunhas destas frases alteradas e varias as identificou perfectamente. Esta, non. E entón me leva a comentar unha diferencia que todavía é inmensa, enorme, radical, entre este tipo de ferramentas e nós. Esta non, porque esta me dixo, eres papas de leer este artículo? E se quedou tan ancho. Nós, imaginade que Alfonso ve eso e di, eres papas de ler este artículo? Pero inmediatamente el diría, no, eres de ler este artículo? Sí, pero papas no. Papas no, porque non ten ningún sentido esa frase. Entón buscaría alternativas. As atoparía ou non, pero as buscaría. Pois a máquina lle pareceu fantástico dicirme eso. Claro, aquí teño eu cos meus colegas unha discusión. Eu considero que estas máquinas sí comprenden, teñen certo grado de comprensión da linguaxe. Claro, se non a tuveran, entendido, claro, todo isto depende da semántica que asociamos con comprender. Pero eu aí manexo unha que é de carácter práctico, utilitarista. Comprender no sentido de que é capaz, se non comprendera as preguntas, os que se chaman prompts en inglés, que eu lle traslado, nunca me daría unha resposta con sentido, nin utilidade. E, sin embargo, a inmensa maioría das veces o fai. Por tanto, hai un proceso de comprensión. Claro, non é como a noso. E, entre outras cousas, non é como a noso e por eso me di que eres papas de ler este artigo, está moi ben. Pero, desde logo, o Kiko da Silva, que é un sabio, que é humorista gráfico en El Correo Gallego, eu creo que el resume perfectamente aquí por que todavía somos nós moito máis inteligentes que as máquinas, como se pode evidenciar. E el di, se as máquinas fosen realmente inteligentes, en vez de quitarnos o traballo, quitaríannos as vacacións. E é certo, o sea que, de momento, como non nos las quitan, quer dicir que moi listas non son. Bueno, eu me sinto así. Eu me sinto así. Me sinto un profesor do século XX que dá clases en aulas do XIX, basicamente, a estudantes do século XXI. Eu me sinto así. Non sei vos, pois o gallá que non, pero eu sí. Sí, a miña aula ten canón de vídeo, e ordenador, e usamos ChatGPT, pero a aula, basicamente, sigue o formato, a estructura, a duración, todo como é decimonónico, non? Eu son bastante crítico co sistema educativo que temos. Non cas profesoras e profesores que temos. Falo do sistema. Non falo da competencia, en principio a nivel de coñecementos ou capacidade, e desde logo non nego a vontade de todos nós en facer ben o noso traballo, pero son bastante crítico. Creo que España, creo que en xeral, pero España é un deses países que, a pesar do empeño,
me dá a sensación de que podía facelo bastante mellor en educación, tanto na universidade como antes. Bueno, podemos creelo ou non, pero o responsable dos informes PISA, que é verdad que miden o que miden, isto é como todo. Calquera test, calquera elemento de medida, pois descuida moitas cousas e ao mellor se centra en outras que poden ser importantes, pero non o son todo, non? Pero fixadevos, isto me chamou moito a atención, non porque me sorprenda, pero sí que, vamos, que alguén sin eufemismos e que leva, que é unha desas persoas que ten radiografías e, sobre todo, radiografías no tempo, que, por tanto, son películas de como evoluciona a educación, diga que os estudantes españois son bons reproducindo contidos, pero non aplicándoos ou utilizando o que saben de forma creativa, pois é unha nova chamada de atención. E eu creo que sí, creo que o noso sistema todavía está moi instalado na memorización e reproducción. Cada vez máis, é certo, nos últimos anos, sobre todo, tamén na adquisición de certas habilidades prácticas, pero lle falta, eu creo que o máis importante. Vou-vos a facer... Eu isto o propuxen hai 10 anos como un exercicio de reflexión, non ten outro valor e, de feito, se o sometemos a un análise crítico, ata eu mesmo non serviría como unha ferramenta nin de medida, nin de orientación de políticas educativas, nin nada, pero é para a reflexión, que é o que quería, e a ver se vos fago pensar en ese sentido. Imaginade, chamolle o cubo da aprendizaxe. Entón, imaginade non, ese cubo ten 3 dimensións. Unha que chamo cognitiva, outra executiva e outra pragmática. Entón, o que tedes que pensar aí é que o que pretendo representar con cada dimensión é, de algún modo, aquelas actitudes con P e con C, actitudes, aptitudes, habilidades, coñecemento, etc., que se podrían, de algún modo, identificar con cada un deses eixos. Na cognitiva estaría todo aquilo que podemos resumir como saber, coñecemento, contidos, información, vale? Na pragmática estaría, por resumilo, o saber facer, ter capacidades manuais ou cognitivas, pero, digamos, moi pautadas, por exemplo, construir código, vale? Un programador, na función de teño que facer tal cousa, tal rutina, que faga tal, e agora teño que construir o código en Python ou en calquera linguaxe de programación e son moi habilidoso. Ou pode ser manipulación manual, de acordo? E a executiva tería máis que ver co que podemos identificar co querer facer. Por tanto, aí metemos a vontade, metemos a motivación, metemos o liderado, vale? Bueno, pois entón quedadevos con esa idea e eu agora, por eso lle chamo cubo, aquí represento 8 puntos que podemos considerar perfis de referencia, vale? Obviamente un cubo ten infinitos puntos, pero eses 8 son os que me interesan. Entón, o punto 6, por poñer un exemplo, pois sería aquel donde as capacidades de carácter cognitivo, aptitudes, actitudes, etc., están moi desenvolvidas, pero escasamente ou nada as outras. Supoñendo que houbera persoas así, bueno, de feito hai ese é Borges, non? E Borges ten un libro fermosísimo que se chama Funes el Memorioso, que describe a historia dun tipo que se chamaba Irineo Funes, que cae dun cabalo, creo recordar, xa o leín aí hai bastantes anos, pero cae dun cabalo e leva un golpe que lle fai que a partir dese momento memoriza absolutamente todo. Todo. Pero todo significa todo, é dicir, hasta o punto de que Borges di que describir un día da súa vida supón un día, porque describe os olores, as sensacións táctiles, todo. Ti suponte que a este tipo te cruzas con ele e dices, que tal, como foi onte? Pois xa te podes aburrir, porque está todo o día contándoche como foi onte. Bueno, pois hai perfis na vosa contorna que responderían a unha especie de Funes el Memorioso, é dicir, o saben todo, nunca se olvidan de nada, pero nada máis, punto. Eu sí, eu coñezo algún. Non hasta ese extremo, entendedeme, pero sí que o coñezo. Non lle pidas outra cousa. Ahora,
que o recorde todo absolutamente. Incluso se o interrogas, devolveche información que pode ser útil, efectivamente. Bueno, outro exemplo, pois, si o que está desenvolvido son o eixo pragmático, digamos que son persoas tremendamente habilidosas, mañosas, capaces de seguir un guión moi pautado, executalo con moita precisión, codificadores, é dicir, programadores que son excepcionais e rápidos na construcción de código, pero eso sí, baixo órdenes e nunca por desexo propio, non? Bueno, teríamos unha especie de Eduardo Mans Tesouras. Outro caso donde é a motivación, a vontade, o querer, pero nin ten desenvolvidas as súas capacidades cognitivas nin pragmáticas. Perdón, non é o exemplo que quería poñer, disculpade. É o punto 3. Por tanto, tería dous eixos desenvolvidos, o cognitivo e o executivo. E aí teríamos persoas que son moi reflexivas, planificadoras, o ilustrei aí co pensador de Rodin, e eu creo que todos coincidiríamos que o ideal cal é? O ideal é que os tres eixos estén moi ben desenvolvidos e, por tanto, estaríamos nese vértice ideal que aí numerei como e sería unha especie de Indiana Jones, non? Sobre todo, persoas que son capaces de idear e de crear, non só de ter boas ideas, sino de leválas á práctica, de crear. O mellor non por si sós, pero cun equipo, con recursos aos que teñen que acudir, pero son persoas que van desde a ideación hasta a creación. Bueno, vos quedades con isto, non? Bien, pois agora vou vos facer unha pregunta. Supoñede que tedes que elixir que para unha persoa que vos importe, unha filla, un fillo, un irmán, unha irmá, os vosos estudantes, para unha persoa ou un conxunto, para as persoas que vos importen. Para as persoas que vos importen, eu vos dou a elixir en que plano vos gustaría que estuveran situadas se eu só vos permito elixir planos, no sentido que digo, mira, ti podes apostar porque esas persoas teñan moi desenvolvido o eixo cognitivo. E despois xa dependerá dos outros dous en maior ou menor medida, incluso podría ser plenamente, pero desde logo o cognitivo é a túa aposta. Eu priorizo o cognitivo, ou priorizo o executivo, ou priorizo o pragmático. Entón, o que quero dicir é, se vos priorizárades o executivo, as persoas que vos importan estarían dispostas nese plano do fondo, vale? Se moverían entre capaces de actuar, establecer obxectivos, pensar e planificar, idear e crear. Xa sabemos que idear e crear é o ideal, pero, bueno, estarían no plano, vale? Por que? Porque primástedes o executivo. Se primárades o cognitivo, estaría nese outro plano. Idear e crear e pensar e planificar son comuns, pero ahora resolución de problemas, manexar información. E se primades o pragmático, pois adquirir certas habilidades, resolver problemas. Resolver problemas aí non é por orden, É dicir, eu douche o problema, digoche que o resolvas e ti te buscas a vida a ver se eres capaz de resolverlo. Ou che digo, oye, mira, quero que fagas unha rutina que implemente isto, e ti o fas, vale? Non sería esa parte proactiva da resolución de problemas, porque esa está detrás. Ben, entón, tedes esas opcións, vale? E agora vades a decirme, só podedes apostar por unha cara. Pensade nas persoas que vos importan. E en que plano, se só podedes elixir un dos planos, vos gustaría que estuvera. En aquel que, en todos os casos, está desenvolvido prioritariamente o executivo, que sería o amarelo do fondo, o cognitivo, que sería o verde superior, ou o pragmático, que é o violeta lateral dereito. Vale? Pregunto. Empezamos polo violeta. Violetas? Cero. Verdes?
Unos cuantos. Amarelos. Creo que hai máis amarelos, pero non quero... Vamos a volver cos verdes. 1, 2, 3, 4... Ahora están levantando máis a man. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 19. Amarelos, por favor. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4, 25, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. 36, 19, 0. Bueno, isto non falla. Non falla. Sempre que o fixen, e o fixen por primeira vez hai xa bastantes anos, nun congreso de Ciencias da Educación en Canarias, había como unhas 300 persoas e eu tiña un medo escénico tremendo porque dixen, eu que fago aquí? Pois eu, calquera deste sabe moito máis que eu de educación, desde logo desde un punto de vista, ao mellor non da actuación, pero sí do estudo, do pensamento e da investigación. Pero, bueno, e foi así igual. Entón, si maioritariamente, ademais cunha clara maioría, máis ou menos 2/3 partes, suele ser así, 2/3 partes ou 3/4 partes deciden o amarelo. Si é así, por que non formamos os nosos xoves, nenos e nenas así? Porque non nos formamos para eso. Claro. No. Estou de acordo. Claro, por eso dixen que todos compartimos que o ideal é idear e crear. Por eso, fixádevos, dúas máis alá digo, sabedes cal é a nosa responsabilidade? Tratar de ir ao punto 1, de leválos ao punto, de axudarlles, non nos levamos. Tratar de axudarlles a ir ao punto 1. Claro. O que digo é, estou completamente de acordo, isto non é unha escolla, non é dicir, pois non, executivo e o resto me importa un bledo, porque estaríamos formando xente moi incapaz, en moitos sentidos. Non, o tema é, se temos tan claro que o executivo é tan importante, non hai que olvidar o resto, pero é tan importante, por que non é o que priorizamos? Só pregunto eso. Priorizar, non elixir a costa do resto ou o resto olvidarnos delo. Porque este é o que temos que facer. Nós temos que coller aos nosos estudantes e, entre todos, axudarlles a ver se somos capaces de que camiñen a cara ao punto 1, donde todas estarían de forma armónica ben desenvolvidas, todos os eixos. Pero que máis? Se isto sempre foi importante, eu sempre o vin así, bueno, non sempre o vin así. Eu empezo a darme conta agora, desde hai poucos anos, creo que agora sí que sei o que é ser un bo profesor. Pero antes non o sabía. Creía que sí, Eu creía, de feito, que era un bo profesor. E agora me analizo e digo, bueno, se o xulgamos pola vontade de selo, sí, claro. Se o xulgamos pola dedicación, pois sí, preparación de contidos, etc. Pero se o xulgamos por o que eu creía que era realmente importante e decisivo no proceso, non, agora sí que o sei. Porque eu ao principio pensaba que, cando empecé a dar clase, como Alfonso, acabamos e pouco tempo, a miña obsesión era sabelo todo. Todo o da materia, claro. Pero da materia eu dicía, non, eu teño que sabelo todo. Como pode ser que un estudante me pregunte e eu non sepa que dicirlle ou me equivoque? Entón, aquelo, para min, era obsesión. Co tempo dime conta de que iso era importante, pero non sabía, é dicir, que co tempo dime conta de que podía dicir, oi, pois non caigo, ou non o sei, pois mañán volvo agora xa non teño que dicilo, porque xa non me necesitan a min. Teñen a ChatGPT.
A vos van vos os estudantes a titorías? A min hai 2 anos que non veñen. Pero creo que un en 2 anos. E antes viñan regularmente. Pregunteilles. O daba por seguro, pero preguntei se efectivamente me dixeron que as dúbidas que teñen xa resolven con este tipo de ferramentas. Témonos que preocupar que as resolvan ben, que fagan un análise crítico do que as ferramentas lle dan, que en todo caso non se queden aí, porque ás veces as titorías supoñen unha interacción moito máis rica, non? Porque non era simplemente resolver a dúbida, hai máis cousas, non? Pero fano así. Bueno, non me quero enrollar, que se me vai o tempo. Se era importante xa hai moito tempo isto, que nos demos cuenta destas cousas, fixádevos a día de hoxe. No mundo de máquinas no que vivimos, no mundo onde hai unha progresiva e acelerada automatización, no mundo onde as máquinas cada vez teñen capacidades cognitivas maiores, é dicir, xa non só compiten con nós ou nos melloran nos temas físicos de manipulación, etc., sino tamén nos cognitivos, eu fixen a seguinte reflexión, e dixen, oye, vou a ver cal creo, isto é unha opinión persoal, pero é unha opinión fundamentada no meu saber, dixen, cal creo eu que o grao de automatización que a día de hoxe tería cada un deses puntos. Pois no de manexar información puxenlle 5 estrelas, tope de gama. Tope. Pero é que na resolución de problemas, 3. En adquirir habilidades tanto cognitivas como de manipulación física, 2,5. Bastante menos en actuar, que supón proactividade, pensar e planificar, aínda que, aí van mellorando moito, e moito menos en idear e crear. Por tanto, de novo, se non tuveramos argumentos dabondo, se non fora o que opinamos maioritariamente, a realidade actual nos di que se non queremos competir coas máquinas, senón ao contrario, que nos axuden para ser mellores e máis competentes en todo, nos temos que fixar, non de modo exclusivo, insisto, pero nos temos que fixar na cara do fondo. Temos que facer moito máis esforzo na parte executiva, no eixo executivo. Porque aí está, aí é onde todavía temos moitas ventaxas, somos moito mellores que as máquinas que nós mesmos creamos. Bueno, claro, esta podía ser a nosa percepción, non? Ou a miña. Pero fixádevos, se acudides aos informes, estudos, reports de todo tipo, que se elaboran analizando que o que consideran os empregadores que deberían de ser características a mellorar ou acentuar ou a priorizar dentro da formación das persoas, é verdad que nós non formamos só para o emprego, iso temos claro todos. Por suposto, non formamos só para un traballo profesional específico, formamos, quero pensar que formamos cidadáns e cidadás competentes, con pensamento crítico, etc. Pero tamén temos, porque senón estaríamos fracasando se non nos formamos coa solvencia suficiente para despois ter un emprego, pois senón de que se vive. Bueno, pois este estudo está feito a través dunha enquisa a expertos, e como todos, pois son discutibles en certa medida, pero como todos, algo aportan, ou como mínimo nos fan pensar. Entón, este é un estudo de Citigroup, que é unha entidade financeira, preguntando a expertos sobre que é o que todavía as máquinas non fan, e, por tanto, cales son, derivado desto, as aptitudes, actitudes, cualidades, capacidades, etc., o que queirades, que deberían de terse moi en conta e intensificarse nos procesos de formación, que pode ser unha formación universitaria, pode ser de outro tipo, ou pode ser incluso xa exercendo un traballo profesional, que podemos chamar unha formación constante. Ben, pois, non quero entrar agora nos detalles,
pero preocupeime, co meu criterio, de organizalas en 4 categorías. As que son máis de tipo cognitivo, esas de saber, as que son máis pragmáticas, de saber facer, as que son de carácter executivo, querer facer, e despois as que teñen máis que ver con aspectos emocionais, sociais, relacionais. Algúnas as puxen en 2 columnas. Bueno, todas, en certa medida, poden ter, non son compartimentos estancos, pero as que é moi evidente que participaban claramente de 2, as puxen en 2. En todo caso, eso é o que me saiu. Vou a excluir as emocionais e sociais, que sería un apartado distinto, tan importante ou máis que o resto, e que están relacionadas co resto tamén, en todo caso. E me quedo cas outras, que son as que se corresponderían de forma máis directa cos eixos que antes puxen, e, por certo, as que é máis fácil, non digo que sexa moi doado, pero é máis fácil enseñar e, por tanto, practicar ou mellorar no mundo da educación. Bueno, si levamos eso, o sea, collo as anteriores, divididas por categorías, e vexo cal é o peso que lle deron os entrevistados, e todo eso o cuantifico, e o proxecto sobre un plano, pois me queda isto. As executivas son basicamente o mesmo que a suma das outras 2. Por tanto, outro elemento máis que nos leva a pensar que son aspectos que deben de ser priorizados porque ou están mal atendidos, ou, en todo caso, aínda que estén atendidos, non suficientemente para o mundo no que estamos vivindo xa. Esta é unha imaxe que fixen con Dalí, vale? Pero é que senón me dá moito curro. E non o fago fixado, pois isto é moi interesante, porque eu moitas veces trato de ilustrar con algunha imaxe o que digo, imaxe de forza, e, claro, se vas a internet ou pagas, que entonces sí, tes o dereito de reproducción, e se non pagas, nunca sabes. Entón, para non meterme en líos, ás veces vou a Dalí e punto. O que se mete en líos, en todo caso, Microsoft e compañía, que son os que estarán violando os dereitos de autor, espero que non, pero bueno, isto está en litixio en este momento. Bueno, educar para un mundo de persoas e máquinas, en, para e con. É dicir, educar en IA, o sea, formar na IA, teño que ir moi rápido, para a IA, é dicir, para un mundo de persoas e máquinas, e con IA no sentido de usar as ferramentas, os útiles, os instrumentos que xa a IA nos dá para formar mellor, máis rápido e máis. Bueno, isto, se queredes, está en aberto, por tanto, é un estudo que fixemos con xente de Ciencias de Educación, daqui de Santiago, entre xente do CITIUS e de Ciencias de Educación, nun análise bastante exhaustivo en ese momento, o que pasa que isto vai evolucionando rápido, das publicacións relacionadas con experiencias para formar en IA en primaria e secundaria, no mundo. A conclusión, é un artigo que está tendo moitas citas, e as conclusións principais son: China e Estados Unidos lideran clarísimamente as experiencias deste tipo. 2, normalmente son experiencias todavía moi acoutadas a un centro, colexio, instituto ou un municipio, pero non se estenden, por exemplo, a rexións ou a grandes, digamos, redes de centros de educación. O sea, que son todavía moi de grao fino. E 3, na inmensa maioría dos casos, se concretan en algunha materia que ten que ver coa IA, como igual que se fixo no pasado con unha materia de informática ou de tecnoloxía. O cal, pois, é bo, pero non é suficiente. De feito, deberíamos, é moi difícil, pero se pode facer. O que pasa é que se necesitan cartos, formación, bueno, non é inmediato en todo caso, aínda que exista a vontade de facelo. Pero o que deberíamos de intentar é ir introducindo a inteligencia artificial nas materias disciplinares. É dicir, usándoa como un elemento que axude a comprender mellor outras materias. E isto se pode facer, porque no ámbito da filosofía, digamos, se fala dunha ética da IA. Por qué? Porque a inteligencia artificial nos está sometendo a novos dilemas ou retos de carácter ético que temos que analizar e para os que ao mellor non hai todavía solucións nin instrumentos. Bueno, pois isto
Podería servir para reforzar, ao menos, certos contidos da materia de filosofía. En matemáticas deberían de explicarse certos contidos como aprendizaxe automático, aínda que se manteña o nome de regresión lineal. Pero que é, senón un axuste por mínimos cuadrados, máis que o que, se quixéramos explicarlo así, é un sistema ou un método de aprendizaxe automático? Teño datos, a partir dos datos construo unha recta ou un polinomio que axusta esos datos e que, por tanto, se convirte en ese momento en un predictor de unha variable independente respecto a variables dependentes. E así poderíamos seguir. E esta sería a forma, fixádevos, non a forma de aprender IA, que tamén, non, sería a forma de aprender mellor as materias disciplinares. Educar para, bueno, isto, claro, como non usemos as ferramentas, as tecnoloxías intelixentes para aprender máis, mellor e máis rápido, nos vai a pasar o que di reiteradamente José Antonio Marina co que el chama a sociedade da aprendizaxe, que di, vivimos nunha sociedade que, se aprendemos personal, colectivamente ou orgánicamente, máis lento que o que se move, que a dinámica da contorna ou en xeral do mundo ou da sociedade, pois imos para atrás. Entón, para manternos, como mínimo temos que aprender a mesma velocidade. E non vamos a ser capaces, temos dúas formas. Unha, desacelerar o mundo, que é unha opción, e non é ninguna tontería. É dicir, pensar que isto non pode seguir acelerándose porque nin enerxéticamente é sostible, nin ambientalmente é sostible, nin probablemente mentalmente é sostible. Pero, mentras non o fagamos, mentras sigamos así un pouco a carreira, pois ou usamos estas ferramentas ou non somos capaces. Mirade, isto xa, formar con IA. Esta táboa fixen hai 3 ou 4 anos, ou 5, non sei. A día de hoxe seguro que hai incluso máis ámbitos onde ferramentas de IA se están usando xa de modo bastante intenso en todo o que rodea a educación, non só na parte de enseñar a aprender, non, na parte de analítica, o que se chama Learning Analytics, ou analítica de aprendizaxe, no deseño de curricular, deseño de contidos, na parte de xestión académica, horarios, en fin, todo. Isto non me dá tempo, pero é unha comparación, como eu vou a deixar aí a presentación, é unha comparación como vexo eu o presente e o futuro do ensino, cando nese futuro este moi entreverada a inteligencia artificial. E o resumo e o máis importante é que estamos camiñando xa cara a unha educación cada vez máis personalizada. Pero iso só é posible con este tipo de ferramentas. E ben utilizadas, por certo, claro. Pero só é posible así. Senón non hai recursos, non temos a capacidade humana de poder, dese ideal que é personalizar a educación acomodándoa ás necesidades, os tempos, os requerimentos, as capacidades, os intereses de cada persoa, precisamente para favorecer a súa aprendizaxe. Hai un feixe de ferramentas xa que se están usando ou potencialmente se poderían usar nas clases baseadas en inteligencia artificial. Non obsesionarse con isto. Primeiro, hai que ter claro cal é a pregunta que queremos responder. E despois buscaremos a ferramenta. Porque, senón, é como se eu primeiro teño que saber se quero apretar un tornillo na casa e despois ir a por o destornillador. Ou, no mellor dos casos, o Black & Decker, que sería o ChatGPT no mundo da IA, non? Pero se non o sei e ando ca caixa de ferramentas dun lado para outro buscando tornillos, puntas, etcétera, para ver o que podo facer, pois mal asunto, non? Outra cousa que me parece moi interesante. Sempre se cuestionou, o mundo da educación somos tremendamente conservadores, somos enormemente conservadores, nos costa moito cambiar, moito. O cal pode ser bo, porque os cambios así tipo péndulo son moi negativos e ás veces parece que pretenden que cambiemos cada ano, non? Pero fixadevos, sempre houve un cuestionamento sobre calquera nova tecnoloxía, fundamentalmente no mundo da educación.
Sócrates decía, bueno, a escritura vai a debilitar o pensamento, vai a acabar coa memoria, isto é un desastre. El apostaba claramente por a oralidade. Cando apareceu a imprenta, se decía que a imprenta iba a degradar os contidos que se iban a imprimir e difundir, por lo tanto, e ademais iba a permitir acceso a contidos prohibidos. Aparece a calculadora, tamén, pois xa se acabou, xa non van a saber nin sumar, nin multiplicar, nin nada, isto é un desastre. Agora estamos co mesmo rollo ca inteligencia artificial xenerativa e particularmente cos que podemos chamar bots conversacionais, non? E así ocurrirá co que eu creo que é o seguinte, que eu lle chamo asistentes persoais para a aprendizaxe. Sería unha evolución moito máis sofisticada, pero sería como ter un chat GPT propio, capaz de saber de forma permanente o que eu sei, eso sí, non compartilo co mundo, pero xa me entendedes. Non estou dicindo publicando ao mundo as miñas intimidades, non. Quero dicir que sería ese asistente que me acompaña no proceso de aprendizaxe permanente, porque iso vai a ser así. Iso de aprender ao longo da vida vais a acabar, é aprender ao longo do día, porque se non aprendemos cada día, non vamos a ser capaces de seguir o ritmo no que estamos meténdonos entre todos. Bueno, de novo, non me dá tempo, pero esta táboa, ou me dá tempo a unha referencia telegráfica. Esta táboa pretende analizar cada unha desas tecnoloxías que foron máis ou menos disruptivas na historia, e particularmente o foron co mundo do ensino, analiza a tecnoloxía, bueno, cita a tecnoloxía, as críticas que no seu momento eran as máis intensas ou as preocupacións que cando empezaron a xurdir estas tecnoloxías se facían con máis insistencia, a realidade posterior, pero aí nas dúas últimas filas, os bots conversacionais e os asistentes personais para aprendizaxe, poño esas realidades entre interrogantes porque todavía non sabemos, pero eu supoño que van a ser así. Os cambios que forzaron na educación e a relación emisor-receptor no proceso de ensino-aprendizaxe. Entón, fixadevos, vamos á calculadora. Que se decía? Eu recordo, eu son maior suficiente como para recordar cando empezou a entrar a calculadora na aula. Primeiro era o rico que había na clase, ou que tiña unhos parentes en Suiza. E así empezaron con goteo a aparecer as calculadoras. E un día cheguei eu tamén con unha. E aquelo nos parecía fantástico, non? Pero o rollo era, reduce as habilidades de cálculo matemático. Entón, apareceron profesores e profesoras que automáticamente se empezaron a blindar, empezaron a prohibilas, empezaron a intentar detectar cando se usaban. E seguían ca mesma dinámica, darnos deberes as galla para facer cálculos na casa e os exámenes tamén eran deso. Pero apareceron profesoras e profesores que dixeron, pois que ben, porque agora, en lugar de intensificar tanto, teñen que aprender, por suposto, a sumar, multiplicar, dividir, etc., e con certa solvencia, raíces cuadradas, resolución de ecuacións, pero non vou a insistir tanto en ese tema, que además me consume unha parte do curso brutal, e vou insistir en resolver problemas de física, de matemáticas. Entón, temos un problema, como analizamos, como enfrentamos, cales son as variables relevantes, como plantearíamos unha solución ao problema, e despois ven o cálculo. Pois os cálculos os facedes ca máquina. Entón, se fixo da virtude necesidade. Non da necesidade virtude, que é o común. Non, da virtude necesidade. Algo que xa era virtuoso antes de que empezase a entrar a calculadora, de pronto a calculadora, polo menos nas boas e bons profesores, pum, o provocou. Pois eu espero que ocurra o mesmo cos chat GPTs. E que, por tanto, o que debería de facerse xa hoxe, pero non se fai, vai a ser condición de necesidade, vai ser unha virtude provocada pola necesidade, porque senón vamos a fracasar estrepitosamente, e vamos a apostar máis polo pensamento crítico, pola resolución de problemas, pola mayéutica, que era de Sócrates tamén. Por certo, onte pregunteille a
ChatGPT dixen, oye, explícame o que é a mayéutica con mayéutica. Flipei. Flipei total. Porque, efectivamente, foime a través dun proceso de preguntas que me facían reflexionar e me pedía respostas, eu llas iba dando e me iba comentando as respostas, sí, pois efectivamente, e entonces ahora plantea esta outra pregunta e tal. Flipei. Eu xa sabía o que era mayéutica, pero non vira a unha máquina poñela en práctica. Bueno, pois isto hai que usalo. Temos que utilizalo para ben dos nosos estudantes. E xa acabou. O último que quería comentarvos. Que eu, unha gran preocupación que teño, vos lo confeso. A ver, isto é unha conxetura, como a que inspirou o nacemento da inteligencia artificial, eu teño a conxetura que esta é negativa, porque a outra é positiva, de que vivimos nun momento de conservación global da inteligencia, donde hai sumo as naturais e artificiais. Como artificial claramente está despuntando, quere dicir que a natural, pois me temo que vai un pouco para baixo. É unha conxetura, pero este é un exemplo, vou facendo acopio de exemplos que de algún modo fundamentan a miña conxetura, que é o que se fai moitas veces. Se non tes unha demostración teórica, o que faz é acopio de evidencias. E aquí, fun a dar unha charla a Albacete hai uns meses, no San Tomé, había 600 e pico persoas, familias, e me encantou, a verdad, impresionaba, pero me encantou. Bueno, o caso é que nun rato que tiña, fun a unha librería e vin libros de filosofía, unha columna inteira, e me sorprendeu gratamente, dixen, joder, era unha librería moi grande, enorme, pero me sorprendeu, me agradou moito. Pero preto desa había 3 de libros de autoaxuda, que son os que vedes aí na vosa dereita. Bueno, pois isto, a mí me parece que un elemento máis que apoia a miña conxetura. Mirade, Miguel de Unamuno decía, moi poéticamente, aínda que científicamente non é certo, pero decía, a lingua non é a envoltura do pensamento, é o pensamento mesmo. Non é verdad. Parece que as evidencias científicas din que non necesitamos a lingua para pensar, pero desde logo é imprescindible para comunicarnos. E sin a comunicación do que pensamos, non estaríamos onde estamos. Seríamos un conxunto, probablemente nin existiríamos como especie, probablemente non, porque sería imposible sobrevivir no mundo durante millóns de anos co que compartimos espazo, non? Espazo e tempo. Por tanto, é absolutamente, é dicir, a lingua é a tecnoloxía máis importante, máis determinante, máis transformadora de cantas desenvolvimos. É unha tecnoloxía. Eu ás veces pregunto, agora xa vos lo dixen, pero seguro que xa o sabía, que o compartides, pero ás veces o pregunto, cal é a tecnoloxía máis importante que nunca a especie humana desenvolveu? E a roda sae con frecuencia, o lume, que non é un invento, e despois hai cousas moi graciosas, porque hai quen di o coche, ou unha moto, me dixeron. Bueno, hai cousas moi graciosas, non? Entón, este é o ben máis preciado que creamos. O máis preciado. E que ocorre? Pois ocorre que pode deteriorarse, as nosas capacidades de uso da lingua se poden deteriorar se delegamos cada vez máis nas máquinas precisamente aquilo que ten que ver coa lingua. E as máquinas cada vez son máis competentes, máis capaces. Escriben mellor, resumen mellor, explican mellor, non mellor que nós, digo, que o fan cada vez mellor. Comprenden mellor. E entón, se caemos no erro, como profesoras e profesores, sobre todo, pais e nais, de pensar que ao final, bueno, pois, a medida que as máquinas vayan desenvolvéndose, vayan sendo cada vez máis capaces no uso da lingua, por tanto, nós non temos que cultivar. Non sei que me dixo outro día que había un colexio onde xa non se escribía a man. Non me acordo. Creo que é un erro.
porque non se trata de engrasar o brazo, é que o noso cerebro, o proceso de escritura, o proceso mecánico, o liga ao proceso de uso da linguaxe a nivel interno e é un proceso que se realimenta. Entón, é verdad que non podemos estar escribindo a man como antes, temos computadoras e tecleamos e tal, e además, se lles podemos falar en lugar de teclear, mellor todavía. Pero o mismo que sería un erro brutal non enseñar a multiplicar, dividir, sumar e restar, porque hai calculadoras, eso sí, o bo non é estar todo o día facendo eso, que hai cousas tan importantes ou máis que atender, aquí podemos caer en isto. Nós non teremos ningún problema, xa estamos educados. Temos un nivel de competencia no uso da lingua suficiente como para non perdelo e non ser, por tanto, débiles cognitivamente en esa parcela. Pero e que ocurre se dentro de 5 ou 10 anos isto empeza a supoñer un deterioro na instrucción, na enseñanza, na aprendizaxe da lingua por parte das nosas nenas e nenos? Pois un desastre. Un futuro distópico, se queredes en eldiario.es, hai uns meses escribín isto, alguén con quen hablar, que vai deso. E nada máis, aquí acabei. Este o... Durante a pandemia, como estábamos solos, aillados, non nos visitaban os centos de nenas e nenos que veñen todos os anos a ver o Citius, e además estamos encantados, pois mandei poñer este vinilo no vestíbulo, precisamente para esas visitas que volveron, por fortuna, e nos fan. Entón, sempre cando recibo, me dirixo ás profesoras e profesores que acompañan esas nenas e nenos ou rapaces e rapazas, e lles digo isto: queremos persoas, non só no Citius, queremos para o mundo, persoas creativas, comprometidas, con sentido común, que máis pon, con capacidade de comunicación, me parece, etc., porque o resto xa o farán as máquinas inteligentes. E cada vez mellor. E nada máis, acabei. Témome que acabei sin tempo para preguntas, pero o meu correo, se tedes algunha dúbida, queredes a presentación, aínda que xa a mandei e é para vos, ou hai algo que queredes discutir comigo, eu encantado de atendervos. Ao mellor non o fago no día, pero non sei se hai algún tempo para algunha pregunta. Hola, buenos días. Gracias por la presentación. ¿No? Por ser rápidos, unha pregunta rápida tamén. Unha opinión personal túa sobre aqueles colexios que implantaron o libro digital. Que opinas? Despois de toda esta evolución tecnolóxica, pues bueno, estamos vendo esos colexios que implantan libros digitales, donde ao final o neno non ten casi libretas para esa escritura que estamos dicindo que é boa para dirixir o cerebro, non? Gracias. Non podo opinar con coñecemento de causa, porque para eso, o sea, se eu opino sobre o libro digital, a miña opinión é positiva. É unha ferramenta que ben utilizada, desde logo pode actualizarse máis facilmente, pode axudar a, digamos, a que o coñecemento se difunda máis, pode ser máis cómodo e incluso máis barato. Pero todas as ferramentas depende como as uses, e eu non sei como se está usando. Por tanto, para eso, para poder opinar, eu teria que saber cal é o resultado do uso do libro digital e non nunha clase puntual, sino en un proceso, digamos, seguido durante anos incluso. E con isto quero facer a seguinte reflexión. Se fala moito de innovación educativa. De feito, estas xornadas son de innovación educativa. No mundo da empresa, cando se fala, ou no mercado, cando se fala de innovar, innovar non é igual que novedad, non é igual que algo distinto. Non. Só hai unha innovación, ou se considera que hai innovación, cando ese algo distinto, que ao mellor é distinto a nivel local, pero foi utilizado ou desenvolvido ou inventado en outro lugar, pero cando eso ten éxito. No mundo do mercado é moi fácil medir o éxito. O éxito é rentable.
Pero o mismo hai que trasladalo ao mundo da educación. Non hai innovación educativa se non hai obxectivamente, de forma medible, científicamente medible, resultados positivos desa experiencia, desa metodoloxía, desa ferramenta. E, por tanto, eu aquí, como non coñezo eso, non podo dicir cal é o valor. Ahora, se me dís, eso está sustituindo completamente os outros formatos? Pois creo que é un erro. Está sustituindo a escritura manual? Pois creo que é un erro. Si o fai plenamente, creo que sí, pero non o sei. Sinto non, pero aprendín co tempo tamén a que aquilo que non sabes tes que recoñecelo. Nada, gracias a vos.